Lémbrate desta terra que hoxe nos acolle, Galicia, terra fermosa, de xentes boas e xenerosas que quiso honrarte coa súa gratitude. Estas palabras pronunciaba Xoán Carlos durante a ofrenda ao apóstol aquí na Catedral no ano 2004. Non era a primeira vez que o rei falaba galego e facíao como un xesto de recoñecemento dun idioma propio dun pobo. Pero Xoán Carlos non foi o único monarca en empregar o noso idioma. Séculos atrás o galego nacía como lingua do pobo, pero tamén como lingua de reis. Diso, da historia do idioma galego, que é unha parte crucial da nosa historia, é do que imos falar hoxe neste capítulo. Oitocentos anos antes de que Xoán Carlos I pronunciara aquelas verbas en galego, outro rei, Afonso X o Sabio, compoñía unha das obras mestras da nosa literatura. Aquí, na Biblioteca do Escorial, gárdase como un dos seus maiores tesouros un dos códices das cantigas de Santa María. Este códice contén 417 cantigas escritas en galego-portugués, ilustradas con miniaturas e con notación musical. A maioría das cantigas relatan milagres sucedidos coa intervención da Virxe María. Pero esta obra cume do galego-portugués, composta no século XIII, e sobre todo o seu autor Alfonso X o Sabio, tamén van exemplificar un dos paradoxos da historia de Galicia. Estamos na corte de Afonso X o Sabio, rei de Galicia e de Castela e León. Daquela, a corte era itinerante e establecíase ás veces en Toledo e outras en Sevilla ou Burgos, dependendo da actividade do monarca nas guerras da reconquista contra os árabes. O rei adoitaba reunirse cos seus cortesáns en longas veladas, durante as cales se danzaba e se cantaban as últimas trovas da Provenza, no sur de Francia. O monarca rodeábase de trovadores xeralmente nobres ou señores que compoñían versos para ser cantados. Versos que podían ser de amor a unha dama ou versos satíricos que se chamaban de maldicir. E supónse que un día o rei, quizáis canso de versos de amor e de maldicir, pensou que estaría ben compoñerlle versos a outra dama máis espiritual, a Virxe María. E así o monarca, en colaboración con outros trovadores, empezou a escribir e a musicar os milagres da Virxe. Milagres que se inspiraban en libros de erudición clásica, pero tamén na tradición oral popular. Pero seguramente, chegado a este punto, é necesario facerse unha pregunta clave. Por que escribiu Afonso X as cantigas en galego cando el foi o rei que lle deu ao castelán o impulso definitivo para convertilo en lingua oficial da corte? Para ter a resposta axeitada, temos que remontarnos aínda máis no pasado. Sobre o ano 900, o territorio da actual Galicia, o norte de Portugal, Asturias e León formaban unha unidade fronte aos árabes que ocupaban unha gran parte da Península Ibérica. Nese territorio vaise configurando unha sociedade feudal formada por señores e vasalos, campesiños que traballan a terra, monxes que vivían en pequenos mosteiros e nobres que dende os seus castelos defendían a uns e a outros e a cambio tiñan potestade sobre eles. Nese territorio, en tres axentes, comezou a falarse un idioma derivado do latín, o galego. Pero só se falaba porque o latín que trouxeran os romanos era a lingua da cultura, dos documentos legais e da liturxia. No caso do galego non sabemos exactamente cando se comezou a falar, pero o que si parece certo é que o seu uso se estendeu por toda a sociedade. Vamos, que foi un éxito entre a xente. Falaban os reis, falaban os nobres, como o dono deste castelo de Sobroso, e todos os servos destas terras. Ben, sabemos xa que o galego se falaba en todo o territorio, pero como se fixo esa transformación do latín ao galego? Por exemplo, palabras que en latín eran pectum derivaron no galego en peito, e outras como a claven en chave. Os habitantes de Galicia falaban antes do latín linguas prerromanas e puido pasar que tenderon a aprender o latín de xeito simplificado. En certo sentido, algo parecido ao que está a pasar hoxe coa escrita e cos móviles. Porque a simplificación das mensaxes nos móviles está a modificar, sobre todo entre a xente máis nova, o xeito de escribir. Vai mudar eso o modo de escribir no futuro? Aínda é moi cedo para sabelo.
Perdón. A partir do século XI, Compostela constitúe un importante centro relixioso, político e cultural. Inicia a época de esplendor do Camiño de Santiago e da arte románica, e a través do camiño vai chegar a Galicia xentes e ideas de toda Europa. Colas de peregrinos e turistas seguen agardando para visitar a catedral, pero son moitas menos as persoas que se achegan ao Panteón Real, que está na entrada do Museo da Catedral. Aquí están enterrados Fernando II e Afonso VIII, reis de Galicia e León. E isto non é anecdótico. Evidencia a hexemonía política galega no século XII. Foi o período culminante da influencia dos nobres galegos, algúns dos cales tamén xacen aquí, como o poderosísimo conde de Traba, Pedro Froilaz. Así pois, debido á importancia política que tiña Galicia naquel momento, non é extraño que se escolla o galego como lingua de prestixio. Recapitulemos. Galicia tiña daquela un poder político decisivo. O galego era un idioma usado por todas as clases ou estamentos sociais, así que as cantigas tiñan tamén que compoñerse no noso idioma. En este idioma, no século XII, a nobreza galega rica e ociosa vai pagar para que se compoñan poemas e cantigas. E a moda era imitar o que se facía no sur de Francia, na Provenza. Así é como se comezan aquí a escribir poemas de amigo, de amor e de maldicir para ser cantados. Estamos no Palacio da Axuda, preto de Lisboa, un palacio que durante o século XIX foi a sede da monarquía portuguesa ata a chegada da República en 1910. Estamos aquí para visitar a Biblioteca de Axuda e localizar un manuscrito que ten tanta importancia para a lingua portuguesa como para a galega, que eran a mesma nun principio. Este códice manuscrito en pergameo, o Cancioneiro de Axuda, é unha das xoias desta Biblioteca Real. Data de finais do século XIII, pero non se descubriu ata o século XIX. O manuscrito contén máis de 300 composicións, case todas cantigas de amor dedicadas ás damas e escritas en galego-portugués. Supónse que máis dunha man realizou a obra que está incompleta. Hai espazos en branco que se creen destinados á anotación musical. Tampouco aparecen os nomes dos autores dos poemas. Non obstante, os estudosos por comparación con textos doutros códices identifican máis de 38 poetas diferentes, galegos e portugueses, nomes como Paio Soares, Paio Gómez Chariño, Martín Soares. Algúns deses trovadores, como o crego Airas Nunes de Compostela, crese que traballaban no taller de Afonso X o Sabio e durante moitos meses colaboraron na elaboración das cantigas de Santa María. Do taller do Rei Sabio sairá unha das máis destacadas obras do galego portugués. Pero ao mesmo tempo, ese taller producirá unha inxente obra en castelán. Afonso X será o primeiro monarca que lle dea un verdadeiro pulo como lingua oficial e como prosa dos escritos científicos e literarios. O castelán despraza así a que fora lingua culta tradicional, o latín. E dalle ese pulo porque a reconquista naquel momento está outorgando máis poder a outras zonas da península e a outras cidades como Toledo e Sevilla en detrimento de Compostela. Afonso X, autor dunha obra cume do galego, foi tamén o gran valedor do castelán, ata daquela unha lingua de menor prestixio co galego. Pero hai algo máis que non debemos deixar de contar. Este río Miño, que hoxe separa Galicia de Portugal, durante moitos séculos na Idade Media non constituíu fronteira ningunha, e o que se falaba a un lado e a outro era o mesmo idioma das cantigas, o galego-portugués. Pero no século XII as loitas nobiliarias acaban coa escisión do norte de Portugal, que ata daquela era só un condado integrado no reino de Galicia e León. En 1139, o nobre portugués Afonso Henriques proclámase rei de Portugal. E isto é un feito de enorme trascendencia para a nosa lingua. Por qué? Porque o portugués por un lado e o castelán por outro vanse asentar como idiomas oficiais de dous reinos independentes. Galicia vai comezar a perder poder na corte e o galego progresivamente vai perder a súa influencia e a presenza na escrita na mesma medida que Galicia perde poder.
De todos os xeitos, ata o século XV, o galego, aparte de falarse maioritariamente por toda a poboación de Galicia, seguirase escribindo. Escríbense crónicas e historias e emprégase en documentos non literarios, agás nos reais. Por exemplo, en escritos da vida municipal como bandos, acordos ou contratos. O certo é que a partir do século XV, coa chegada ao poder dos reis católicos, iníciase o proceso de centralización do Estado. A nobreza é obrigada a trasladarse á corte e poñerse ao servicio dos monarcas que mandaron aquí unha aristocracia foránea castelánfalante. Xunto a eles, os altos cargos da Igrexa, igualmente vidos de fora, tamén impoñen o castelán. E se temos en conta que xa desde Afonso X os reis renuncian ao uso do noso idioma, a batalla da lingua semella moi desigual. O galego era falado pola xente do pobo. Fronte á nobreza, parte da Igrexa e os reis que favorecían a difusión do castelán. Ata o século XVIII son escasísimas as mostras literarias en galego, é o que os estudosos chaman séculos escuros. Pero houbo eruditos que souberon descubrir esa riqueza e debuxar un diagnóstico moi certeiro do estado do noso idioma. No verán do ano 1745, un monxe vieito percorre os camiños do noso país. Leva con el cadernos e lápis onde apunta coidadosamente os nomes de todo tipo de plantas. E, ademais, debuxas. Reflicte todos os detalles. Consulta de vez en cando, para identificar os vexetais, un libriño de botánica, Historia das plantas da Europa. Tamén lle interesan as voces, os nomes de lugares, de montes, de ríos ou pontes. Durante 7 meses percorre Galicia convertido nun preguntón insufrible, como el mesmo se define. No tempo que me detiven naquel reino de Galicia, procurei recapacitar o pouco que mamara da lingua galega e fixen especial estudo de recoller e escribir todas cantas voces ouvía falar aos rústicos. Aquel monxe chamábase Pedro Xosé García Balboa, máis coñecido como Frai Martiño Sarmiento, ou o Padre Sarmiento. Aquí no Museo de Pontevedra gárdanse algúns apuntamentos daquela viaxe e boa parte da súa obra posterior, como este tomo de Historia Natural ou este tratado sobre a carqueixa. A súa figura é importantísima e excepcional como estudioso da nosa lingua nun momento no que o galego era considerado só un dialecto. El foi o primeiro investigador da nosa fala e o primeiro en reclamar o seu ensino e a súa dignificación. Pero, por que tivo este interese Sarmiento? Aquí no Pazo de Santa Margarida pasou Sarmiento parte da súa nenez. Nacera en Vilafranca do Bierzo en 1695, pero xa aos 4 meses se trasladara coa súa familia a Pontevedra. Galegos eran os seus pais e devanceiros de orixe fidalga. Na súa casa falábase galego e baixo este carballo centenario de Santa Margarida, que xa daquela dicían que tiña 600 anos, seguro que Sarmiento xogaba e falaba galego cos nenos do seu tempo. Sarmiento debeu ter o primeiro contacto co castelán ao comezar os estudos primarios no convento de Lérez, aquí onde estamos nós agora, e despois no colexio da Compañía de Xesús. Daquela, o ensino era exclusivamente en latín e en castelán, tanto nos estudos primarios como, por suposto, na universidade, aínda que tanto a uns como a outros só accedía unha exigua minoría. En esa época, o ensino vaise converter nun instrumento máis da política unificadora da monarquía dos Borbóns, outro xeito de estender o castelán que en Galicia só utilizaban as elites, os altos cargos do clero, os nobres, os fidalgos, os burócratas do Estado. O galego seguía sendo a lingua maioritaria tanto en cidades e vilas como no agro, pero o castelán configurábase como unha lingua de prestixio, sen esquecer o latín. Sarmiento, en Escritos de Madurez, vai lembrar como lle obrigaban a falar castelán e como se rían del pola súa forma de falar. El foi o primeiro en tomar conciencia do inxusto e do absurdo dun método de ensino que obrigaba aos nenos a renunciar á súa lingua nai. Isto é o que opinaba o monxe sobre o tema. Os máis dos mestres non naceron en Galicia nin fixeron estudos de lingua galega e castigan os nenos que soltan algunha voz ou frase galega como se dixesen unha herexía. Non lin outra barbaridade semellante. Obrigar os nenos a que estuden unha lingua morta como é a latina por medio doutra que para eles está aínda máis morta, como é a castelá,
e que esquezan a lingua que mamaron e que é nativa deles, como pasa co galego. Soilles de algo isto? Seguro que os máis vellos, sí. Despois de estudar teoloxía en Salamanca, Sarmiento comeza a súa carreira de investigador. E nas súas pescudas moi pronto vai crecer o interese polas linguas, pola orixe das palabras, pola etimoloxía. E nese interese incluía especialmente a súa fala natal. Despois de 20 anos fora de Galicia, é nesa viaxe de 1745 cando Sarmiento redescobre toda a riqueza idiomática. Apadumar, verbo xeral para facer mal e aínda para matar. Carepas, chaman así ás mondaduras de froita. Garelas, chaman así ás mulleres que traen de betanzos o pan, entre outras cousas. Algúns destes termos, como de garelas, xa non existen. Non se usan porque definen realidades que se extinguiron tamén. Sen ir máis lonxe, hoxe en día nas cidades, polo xeral, non se leva o pan ás casas, hai que ir mercalo un mesmo. Pero, para os lingüistas, estes termos son unha fonte extraordinaria de coñecemento, porque, ademais de explicar a evolución da lingua, serven para saber como era a vida e as costumes naquel tempo. Desculpen. Hola. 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 Daríame un bolo. Sí, yo. Esa que é grande? Sí. Está ben cocida? Está. Aquela ainda está máis cocida que esta. Todos os termos recollidos en Galicia, Sarmiento plasmounos en escritos, pero ningún deles foi publicado en vida do monxe. Hoxe, si temos a oportunidade de consultalos en libros como este que editou non hai moito o Consello da Cultura Galega. Pero, por desgraza, o caso de Sarmiento foi unha excepción. Tería que pasar case un século para que aparecese unha figura tan destacada nas letras galegas. Imaxinan quen? A imprenta de Juan Compañel era unha das máis importantes de Vigo. Alí editábase o xornal La Oliva, un periódico de ideais liberais e regionalistas. Pero no ano 1863 a imprenta traballaba na edición dun libro do que ninguén daquela imaxinaba a trascendencia que ia ter. Era un libro de poemas, escrito en galego e por unha muller. Esas dúas últimas características dotaban de excepcionalidade este traballo. Nesta placa da Rúa Real de Vigo, lémbrase que aquí estaban situados os antigos obradoiros tipográficos de Xoán Compañel, e que de aquí, no 1863, saía o primeiro libro contemporáneo escrito por completo en galego. A primeira edición de Cantares Galegos, esta que teño na man, tivo unha repercusión e un éxito significativo, pero que daquela eran os éxitos literarios. Pero, como foi posible este fito que trouxe un renacer literario para o noso idioma? Para sabelo, antes de falar de Rosalía, temos que falar do seu home, Manuel Murguía. Este home que se incorpora á tertulia do café é Manuel Murguía, historiador, xornalista e escritor. Murguía formaba parte dunha minoría de intelectuais afíns ás ideas políticas que preconizaban un Estado federal. Están influídos por un movimento de reivindicacións das identidades nacionais que está a correr por toda Europa desde principios do século XIX. En esa reivindicación das identidades, a lingua é un factor esencial. Esa minoría ilustrada da que forma parte Murguía levanta a súa voz para denunciar o abandono e a ignorancia da peculiar realidade de Galicia por parte do goberno de Madrid. Esa mesma minoría protagonizará o rexurdimento cultural e literario que Rosalía de Castro inaugura cos seus cantares e que continuará coas obras de Eduardo Pondal e Curros Enríquez. En cafés como estes, reuníanse estes intelectuais concienciados cos problemas do país e coa lingua. Nos cafés das cidades debíase escoitar galego, pero seguramente xa tamén castelán, como a hoxe. Su café. Grazas. De nada. E aquí atopámonos de novo con un paradoxo, porque o rexurdimento cultural vai vir acompañado dun retroceso no uso oral da lingua. É dicir, xorden escritores e obras en galego, é un momento doce da nosa lingua. Pero ao mesmo tempo, o galego vai perder falantes, sobre todo nas cidades. O que vai facer que o impacto do rexurdimento se dilúa. Recapitulemos. Sabemos xa que Murguía, o home de Rosalía, era un intelectual que, xunto a outros como a él, alzou a voz contra a discriminación que o galego estaba sufrindo.
E tamén que o galego seguía a ser o idioma maioritario, aínda que estaba a perder falantes a favor do castelán nas cidades. De acordo, témolo contexto, pero de onde saíu Cantares Gallegos? Como chove, miudiño, como miudiño chove, como chove, miudiño, pola banda de Laíño, pola banda del Estrobe. Como a triste branca nube truba o sol que inquieto aluma. Con estes versos comeza unha das poesías máis coñecidas de Cantares, supónse que escrita por Rosalía nas Torres da Ermida, en Lestrobe, desde onde podía contemplar a paisaxe que describe. Esa cantiga era moi popular no Val de Padrón. A escritora inspirouse en ditos, nos refráns, na tradición oral para compoñelo as súas poesías. En case todos os poemas o punto de partida é un cantar. Hai quen di que o rap é hoxe en día a forma de expresión máis popular da música e do verso, a que está máis en contacto coa fala da rúa. As similitudes entre o rap e a regueifa son evidentes. Estivo un engaño, porque nesa terra de Vigo hai che ali moito tacaño. Ai tacaño sei no eu, non o digo nunha cuña, bo non fai feira Vigo, tamén nos hai na Coruña. Pois na Coruña estas ornes, meu querido compañeiro, e seguindo co este tema de tacaños é lo primeiro. Di tacaño non me fales, polo que che vou contar, que carallo chei dar, Luís, que carallo chei de dar. Se cadra, podemos dicir que o intento que fan os regueifeiros de trasladar a súa música, a fala popular e o folclore da súa zona ten semellanzas co que fixo Rosalía hai máis dun século cando compuxo Cantares Gallegos. Colleu como materia prima o falar dos seus paisanos e converteuno en poesía. A isto hai que engadir que cando Rosalía compuxo Cantares, unha serie de poetas estaban a experimentar en España con formas populares do folclore. Rosalía, no mesmo prólogo de Cantares, confesa inspirarse nun modelo que segue esa tendencia, el libro de los Cantares, de Antonio Trueba. Pero Rosalía non escribiu Cantares Gallegos seguindo só unha moda ou unha tendencia literaria. Fixo como unha reivindicación da lingua, da xente e dos problemas do propio país. Todo redunda nunha intensa afirmación que fixo sobre Galicia. Pobre Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres ai tan hermosa. Está claro que Rosalía é unha figura clave da historia da nosa lingua e literatura, pero por que se escolleu precisamente o 17 de maio para conmemorar o Día das Letras Galegas? E que ten que ver esta data con Cantares Gallegos? O lóxico sería pensar que esa é a data da súa publicación, pero non é así. En realidade, ignórase a data exacta de publicación de Cantares Gallegos, pero propúxose o 17 de maio por ser ese o día no que Rosalía lle dedicou esta obra á escritora e poeta Fernán Caballero. Señora, por ser mujer y autora de unas novelas hacia las cuales siento la más profunda simpatía, dedico a usted este pequeño libro. Sirva a él para demostrar a la autora de La Gaviota y de Clemencia el grande aprecio que le profeso, entre otras cosas, por haberse apartado algún tanto, en las cortas páginas en que se ocupó de Galicia, de las vulgares preocupaciones con que se pretende manchar mi país. O máis curioso é que o 17 de maio é tamén a data do nacemento de Manuel Murguía, co que é de supoñer que Rosalía estaría encantada coa elección dese día. A pesar do éxito de Cantares Gallegos e dos esforzos de Murguía e dos seus compañeiros de xeración, as reivindicacións de Rosalía ainda tardarían uns anos en articularse politicamente. As Irmandades da Fala xogarían un papel esencial no uso do galego como lingua do discurso político, e ese uso acadaría a súa expresión máis xenuína nos discursos de Castelao. A primeira vez que o galego se proclamaba como idioma cooficial do noso país foi no Estatuto plebiscitado en 1936. Era o resultado dunha intensa loita dos galeguistas encabezados por Castelao. Este Estatuto de 1936 que teño na man abriu o camiño para a instauración do noso idioma na vida administrativa e no ensino. A Guerra Civil e o franquismo cortaron de raíz toda a posibilidade de que o galego se normalizase como lingua propia do país. Veu unha longa noite de pedra da que comezamos a sair coa chegada da democracia, coa Constitución e co novo Estatuto de Autonomía de 1981. O galego ten hoxe o rango legal de lingua propia e oficial de Galicia, o mesmo co castelán.
Neste capítulo quixemos facer un percorrido pola historia da nosa lingua. Na Idade Media foi a lingua dos reis e dos nobres galegos. Grazas ao pobo, sobreviviu aos séculos escuros e puido ser rescatada polos poetas e reivindicada como o principal sinal de identidade do noso país. Hoxe é a lingua oficial de Galicia e ninguén pode ser perseguido polo seu uso, aínda que non volveu ser unha lingua normalizada porque non a usa toda a sociedade para calquera acto. Escoítase na televisión, no Parlamento, apréndese nas aulas, pero cada vez escoítase menos nos patios dos colexios e nas rúas das cidades. O futuro dos galegos non sabemos en que lingua se vai escribir, pero é unha responsabilidade de todos non perder os sons das nosas voces. ¡Hola! ¿Qué estáis haciendo? Grabando.